con cualquiera por la calle cuando vamos por la calle? O alumnado do Colexio de Carballedo foi destinatario dunha charla coloquio arredor dos perigos das redes sociais. A acción formaba parte dun obradoiro sobre violencia de xénero e novos contextos dixitais impulsado dende o Concello de Carballedo, o CIM de Chantada e subvencionado pola Secretaría Xeral da Igualdade. Pantallas Amigas é a firma encargada de achegar estes contidos e reflexións ao público que comeza a ter contacto co mundo tecnolóxico e a rede, unha vía de presenza tamén do acoso escolar. Al final en las redes sociales corremos muchos riesgos. Al final hay ciberviolencia de género, este control constante, pues con quién hablas, qué haces, el doble clic, el WhatsApp, etcétera. Que te piden contraseñas también, bueno, ciberviolencia de género, luego ciberbullying, que también puede estar relacionada a la violencia de género. Luego el grooming, que es cuando un adulto se hace pasar por un menor para poder entablar conversación con el fin de tener relaciones sexuales con él. Hemos tratado un poco todos esos temas que existen y cómo deben de protegerse en las redes. Participaron as alumnas e alumnos de cuarto e sexto de primaria expresando dúbidas e experiencias. En unos centros están súper perdidos, no saben qué riesgos hay. Les hablo de algunas cosas y se quedan con la boca abierta mirando en plan de ¿en serio? Y otros pues ya saben un poco más porque te han ido a charlas, le han explicado a sus padres y a sus madres, en el colegio, alguna cosa, habrán hecho sesiones así. Pero son charlas que se reciben bien, porque son temas que interesan bastante a los chavales. Me cuentan bastantes cosas, más de las que me gustaría que me contaran, pero pasa. Entonces vamos a hacer todo lo que podamos, ¿no? Enseñarles todo lo que podamos para que no pase y sepan protegerse porque al final son muy vulnerables en las redes, porque son muy jóvenes. Na última parte, a experta ofreceu unha serie de consellos básicos para abordar a presenza nas redes por parte dos menores. Facebook no usan casi, solo usan para si un juego les pide que tengan Facebook. Instagram bastante. Pues eso, no poner ubicación, si te pones fotos, no poner que estás en el parque con las amigas, no aceptar a cualquier persona, solo a gente que conoces, porque nunca sabemos quién está detrás de las pantallas, poner seudónimos y luego, a ver, si la aplicación es para mayores de 16 años, si no tienes esa edad, pues que te haga un acompañamiento algún adulto, pues para ver un poco con qué gente hablas, qué fotos subes, para que no corras, para que no seas tan vulnerable. Tes teléfono móvil? Sí. Sí. E que usas ti? Eu xogo. Solamente para xogos? Sí, o resto non o uso. No WhatsApp tampouco? Tampouco. E a que xogas ti? Pois Clash Royale ou. Redes sociais non é que teña moitas, sobre todo xogo algúns xogos que podes falar con xente, pero solamente falo con xente conocida. Que xogo é o que máis practicas? O Clash Royale, o Fortnite, depende do día. E aí sí que falas con xente que non coñeces, non? E no, a maioría de veces falo con eles, porque además no Fortnite como moito tócache con un inglés e non podo falar con el. Bueno, hai que practicar o inglés. Bueno, sí, tamén, tamén me sirve. Bueno, e de todas estas cousas que vos contaron hoxe aquí, sodes conscientes, non? Sodes conscientes de que o día que teñades redes sociales, pois o Instagram, o Facebook e estas cousas, tedes que ter moitísimo cuidado. Que foi o que máis vos impactou do que vos contaron ou dos consellos que vos deron? O do ciberbullying e esas cousas, ou o de que poden ao final coincidir dous que se suplantan unha identidade, coincidir eles dous. Cantos anos tes? 12. 12. Contanos entonces que redes sociais utilizas ti. A ver, yo de momento tengo un teléfono y solo uso el Instagram para ver fotos. Para ver e para subir fotos. Subir no subo. La mayoría de veces veo las animes y todo eso. E, bueno, aí tes entonces seguidores tamén que son xente que non coñeces, non? Sí, pero. Paréceche que pode haber algo de perigo no que ti fas e na maneira que ti utilizas o Instagram? A ver. No, porque no hablo con nadie y bueno. Ti non pos cousas da túa vida aí. No pongo.